Bon día, eu son Martín Casas e neste vídeo vou ensinarvos como resetear o BIOS e establecer a secuencia de arranque. Primeiro temos que acender o computador e comprobar a configuración de BIOS para así comprobar que cambiamos as configurações. Neste caso, que ao entrar en Boot Setting Configuration, que é Open Warning, estexa en desactivado ou en Disabled. Despois abrimos o computador e na placa base nos ollamos en tres pines chamados CLR/CMOS, Clear e CLR/TC ou JBAT. Unha vez feito iso, cambiamos o jumper da posición 1-2 a 2-3 durante uns segundos e despois o colocamos como antes. Agora volvemos a fechar o computador e nos ligamos e voltando ao mesmo punto da onde estábamos antes, miramos que a opción de Case Open Warning esta vez estexa activada ou en Enabled para asegurarnos que cambiamos a opción da configuración. Obrigado pola escuta. Vémonos na Escola Profesional IE San Clemente, en Santiago de Compostela, un sitio onde podemos aprimorar e innovar os nosos coñecementos.